Punto sétimo, moción de Betanzos en Común relativa á celebración do Día da Música nos colexios de Betanzos. Portavoz de Betanzos en Común. Grazas, señor alcalde. Bueno, esta moción ven con un carácter local, evidentemente vamos a extrapolar a outros sitios porque, como xa comentamos no texto que antecede aos acordos, dende Betanzos en Común entendemos que a música, a asignatura de música, debía ser unha asignatura troncal en toda a ensinanza. A música como tal nos segue, ou quizá é a única cousa que temos desde que nacemos hasta que morremos e que nos acompaña en momentos bons e malos. É coñecido e é sabido que o coñecemento da música mellora a linguaxe, faina máis sofisticada en nenos, reforza a atención e a concentración, aumenta a memoria e a credibilidade, ai Dios mío, a creatividade, desarrolla habilidades motoras e rítmicas, reduce estrés, non só a música clásica como se entende a veces desde as institucións, senón a música folk, a música pop, rock, jazz. Nos esta moción trouxémola, como a propia moción di, de cara á celebración nos colexios para que os nenos e nenas entren en contacto coa música, pero xa non só con concertos. Realmente o que lle pode chamar a atención a un cativo cando é pequeno ou unha cativa é os propios instrumentos cando os tocan e cando está interpretando un músico diante deles, porque é o propio ritmo, o movimiento da persoa que está interpretando un tema, e iso é o que fai que se enganche moitas veces a xente á propia música. Nos concertos a xente non vai só a escoitar, vai a ver, e no ver é onde realmente aprecias a calidade musical, non só no escoitar, é onde aprecias a calidade musical da persoa que interpreta, e é o que te chama, te fai vibrar en certo modo a propia interpretación da persoa. Entendemos que nos colexios non só se debe ensinar música como unha lectura do que é unha partitura. Entendemos que hai que ensinar música tendo instrumentos, tocándoos e podendo disfrutar deles, aprendendo que os cativos e cativas poidan aprender a tocar un instrumento, vai a mellorar a súa vida notablemente, vai nos facer expresarse moito mellor e a ser xente, personas ou cidadáns máis equilibrados. A intención de que se celebre o Día da Música é porque é algo que se pode intervir e que se pode facer directamente desde o Concello. Evidentemente o Concello non pode implantar por vontade propia a asignatura de música en toda a ensinanza que hai aquí en Betanzos, pero sí que pode intervir no feito de que os cativos e cativas e mozos e mozas se acheguen á música, os que non a coñecen, e aquí temos suficiente xente para expoñer eso, como sale na moción. Temos ao conservatorio, lóxicamente, a escola de folk, temos a propia banda, que seguramente a gran maioría desa xente que está estudiando aí é xente moza e serían os primeiros encantados en que un rapaz que toca a flauta doce vai ao colexio e ele entre nunha clase e lle explique as razóns polas que lles gusta o instrumento que tocan, interprete algunhas pezas e faga que desperte nos propios cativos e cativas as ganas de achegarse un pouco máis á propia música. Si isto o complementamos con concertos durante esa semana que plantexamos así aquí, si iso se reforza con concertos nos que poidan apreciar eso, e repito, en diferentes estilos, evidentemente a xente moza ao mellor é máis reacia a escoitar determinados estilos de música como a música clásica, como non, de todo hai, lóxicamente, pero a gran maioría se sinte aproximada a outros estilos máis modernos, e iso é a función que poden ter. Hai moitos músicos, se sabemos, da banda de música que tocan en grupos de jazz, de pop, de rock, e que seguramente lle podrían achegar unha forma de ver os instrumentos musicais e a música máis alá do feito de algo que se escoita na tele, na radio ou nun MP3, sobre todo hoxe en día que os soportes musicais non teñen o contacto que tuveron cando, por exemplo, eu era mozo, cando había os discos de vinilo que eran algo tangible e que podías disfrutar da reproducción. Traemos esta moción porque entendemos que é interesante, que creemos que non
non poñer a pegas ningún grupo a levala adiante, vémola importantísima e estenderémola e ampliarémola de cara a poder chegar a levala a Xunta con algún grupo que nos faga caso, nada máis, polo de agora. Grazas, señor alcalde. Pois nós, obviamente, todo o que sexa o fomento e a dignificación da aprendizaxe artística e das humanidades, obviamente, se criticamos que é a gran abandonada nos planos de estudos, pois terá o noso apoio. E nese sentido, pois, nos entendíamos que un pouco nesta liña iban os concertos didácticos que en algún tempo se organizaban datas puntuais por parte deste Concello e os viamos interesantes, mas entendemos que non é precisamente pois, celebrar unha xornada festiva con diversas actividades culturais e tal, o problema do ensino das artes e das humanidades, incluso da cultura deste noso país. Nós, obviamente, ao fondo da cuestión, pois nada que obxectar e vamos dar o noso respaldo, pero creemos que o problema da aprendizaxe da música, non como unha asignatura, senón trascendendo iso, vai alén diso. Efectivamente, hai unha docencia arreglada en primaria e en secundaria de música, pero claro, é algo que non é importante, e todo o que non é importante, pois é relleno, e todo o que é relleno, pois dá igual. E nese sentido, pois tamén, por desgraza, vemos que é como se colle... Bueno, é un problema xeral do desprestixio da docencia e das artes e das humanidades, non? E ten consecuencias concretas. Isto é un hobby, é unha actividade extraescolar, é unha afición, non é algo tan digno como ser enxeñeiro, non? Entón, desa cosmovisión, pois ven toda esta cuestión, e se encontramos con que son os concellos que teñen que pôr conservatorios nas vilas e nas cabeceiras de comarca, que eses conservatorios, sendo centros escolares, non os asume a Xunta, que é a responsável da educación neste país, e non teñen transporte cando emprestan servizo a toda unha comarca, malia seren municipais. Podo poñer, por exemplo, o caso do Conservatorio de Betanzos, creo que lle sonará a todos os grupos de algo, toda a súa problemática, pero é a norma no país, e, quero dicir, temos bolsas municipais de estudos que deixan de lado pois, este tipo de estudos, porque non son tan estudos como outros estudos, malia seren oficiais. Temos casos tamén se sairmos da comarca, e ese é o problema xeral da docencia da música e do fomento da música, que é algo que pois, nos é importante e tal. Unha xornada como esta, nós entendemos que non é o problema, pero si pode axudar en algo, por nós que non sexa que non se faga. E nese sentido vamos votar a favor, aínda que xa digo, facer en xornada da música, no día da música, pois non sei, do traxe tradicional, que a mí además me encanta, e me encantaría que se fixera, ou de calquera outra cosa, non é o problema de fondo. Non é o problema que vai a prestixiar, por desgraza, ojalá, o gallá fose que sería moi doado, a música, e non vai ser a solución para prestixiar a cultura do país, porque a música, como dicía Galeano, non? A música de los outros é folclore, non é música. E o noso povo é desos outros, e non temos música, temos folclore. Mais nada, o noso voto é favorable. Portavoz de Betanzos, non. Ben, como non podía ser outro xeito, concordo plenamente coa moción, sempre que sexa benvida pola comunidade educativa, xa que a nosa postura para actuar nos centros de ensino é sempre colaborar coa comunidade educativa cando así o manifesten. Nada máis, moitas grazas. Portavoz popular. Gracias. Desde el Grupo Popular, pues, evidentemente votaremos de forma favorable a esta moción. Nos centraremos en la propia exposición de motivos de la moción. Creemos que se ha definido aquí ya por parte de los distintos grupos, digamos que la práctica musical es una actividad artística muy beneficiosa. Creemos que implicar a las AMPAs, creo que se ha avanzado, queda mucho por hacer, pero creo que se ha avanzado en este aspecto en la educación, tanto pública como privada, como en la actividad municipal. En este aspecto, desde hace unos años, creo que hay avances, y es evidente que queda mucho por hacer, pero estamos francamente mucho mejor que años atrás. Le comentábamos al inicio del pleno al portavoz de Betanzos en Común, que bueno, a modo de enmienda, pero que de alguna manera ya parte está incluida en la propia moción. Hablábamos de la participación directa en esta Semana Internacional de la Música,
de la Escuela Municipal de Folclore y de la Banda Municipal de Música de Betanzos. Entiendo que de alguna manera pues ya se contará con estas dos agrupaciones y que de alguna manera capitanearán, si me permiten la expresión, de la mano de la Concejalía de Cultura y de las AMPAs pues estas jornadas que se proponen aquí. Nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Moi brevemente, pouco queda que engadir a defensa que se fixo desta moción, a enumeración dos beneficios que ten a música. A música é moi importante para a educación e o desenrolo dos nosos menores, e ainda que é verdade que queda moito por facer, é verdade tamén que non ten comparación a presencia da música que ten no sistema educacional de hoxe en día a que tiñamos fai 30 anos, cando nos estudiábamos no que non víamos unha flauta ou unha partitura hasta que tiñamos 14 anos. Agora a situación é moi distinta. É importante que dende unha temprana idade os nenos coñezan e aprecien as distintas expresións musicais. Nós debemos facilitar e fomentar que isto sexa así. O interese dos nenos na música é fácil velo co número de nenos que temos no conservatorio ou a cantidade de alumnos e de nenos que están na Escola Municipal de Folclore aprendendo un instrumento ou aprendendo a bailar. Algo parecido ao que plantexa esta moción é o que se facía fai anos dende a banda, que facían concertos no colexo, inda que non estaban plantexados nunha data específica. Non vemos ningún problema en que se fagan estas actividades na primeira semana de outubro ou o 1º de outubro, que é o Día Internacional da Música. Haberá que contar, como se di na moción, cos medios que temos no Concello, a Escola Municipal de Folclore ou o Conservatorio ou os membros da banda municipal, pero tamén é moi importante para a organización destas actividades, talleres, actividades nas que os nenos podan participar e podan interaccionar cos instrumentos. Como dis, que eu tamén penso que é moi importante, máis que ver un concerto, cos estamentos institucionais, os estamentos educacionais dos colexios. Pero vamos, estamos de acordo coa iniciativa e vamos a votar a favor. Portavoz de Betanzos en Común. Grazas, señor alcalde. Bueno, gracias a todos por votar favorablemente. Evidentemente, como xa lle comentei antes de empezar o pleno, lóxicamente esqueceuse a banda de música, pero se entende que todos os colectivos musicais de Betanzos e o conservatorio, etc., entendemos que deben de colaborar, si queren, lóxicamente, colaborar con eso. Non coincidimos no de que se fixeron moitas cousas neste eido. Creemos que as humanidades nos últimos anos están sufrindo bastante, músicas por descontado, como dixo o portavoz do BNG, música, pero, bueno, hai humanidades que se están prácticamente eliminando da ensinanza e dende Betanzos en Común creemos fondamente na ensinanza das humanidades, tanto na universidade como no colexio, porque crean cidadáns e persoas en valores universais, non como o presidente da COE que quere que se oriente a educación a facer traballadores para estes empresarios. Creemos que se fagan persoas e que esas persoas decidan no que poden ou queren traballar, non que se creen carnaza para o empresariado, como leva dito a semana pasada mesmo o presidente da COE. Sei que non ven a conto, pero me refiro que é no tema das humanidades. Primeiro crear persoas e despois o traballo xa se verá. Nada máis. Portavoz nacionalista. Portavoz de Betanzos. Portavoz do Partido Popular. Portavoz socialista. Ben se entende aprobado por unanimidade. Punto siguiente.